Comparezco ante todos vosotros después de que el rey Felipe VI me haya propuesto intentar formar gobierno, así que les anuncio solemnemente que el Grupo Parlamentario Socialista y yo mismo vamos a asumir esa responsabilidad y vamos a intentar formar gobierno. Pues acaban de verlo, el peor resultado de la historia del Partido Socialista no impedirá a Pedro Sánchez intentar formar gobierno. El socialista aceptaba esta mañana la encomienda del jefe del Estado. Pablo Carvalho, muy buenas noches. Buenas noches. Pedro Sánchez incluso ha avanzado cómo pretende que sea su gobierno. Sí, no aclara con quién, pero sí ha deslizado algunas de las condiciones que va a poner sobre la mesa para negociar ese posible pacto de investidura. Algunas de las nociones que quiere llevar de su programa para esa negociación. Propondremos la creación de un nuevo estatuto de los trabajadores, controlar el déficit público, una reforma de nuestro sistema fiscal, una transición energética. Propondremos un gran pacto educativo, reactivar la ley de dependencia y el final también del aforamiento de diputados o la reforma constitucional. Reconstruir el pacto de Toledo, vincular la financiación de los partidos políticos al grado de democracia interna que tengan esas organizaciones políticas. Bueno, el anuncio lo había hecho minutos antes Patxi López, el presidente del Congreso. La verdad que ha sido un día de locos porque apenas pasaba una hora desde que Mariano Rajoy comparecía ante los medios tras su encuentro con Felipe VI. Él ya reconocía que esta vez, en la segunda ronda, el monarca no le había ofrecido formar gobierno. El rey no me ha ofrecido formar gobierno en el día de hoy, lo cual me parece muy razonable porque de lo que se trata es de intentar tener investidura y, como le he dicho yo no puedo ser investido si no tengo algún tipo de entendimiento con el Partido Socialista. Es decir, puedo tener entendimiento con otras fuerzas políticas, pero no sería suficiente. Bueno, Sánchez ha reconocido que pretende abrir negociaciones a izquierda y a derecha. Bueno, excluido el Partido Popular, Podemos y Ciudadanos se convierten en actores principales. Pablo Iglesias le dice que vende humo y Albert Rivera que no hay posible acuerdo sin contar con el Partido Popular. Pedro Sánchez creo que ha intentado vender algo que no tiene, no es posible, es imposible. Un acuerdo de gobierno en el que estén simultáneamente Podemos y Ciudadanos. Insisto, solamente hay dos posibilidades. O el Partido Socialista se pone de acuerdo con Ciudadanos y con el PP, o se pone de acuerdo con nosotros para llevar a cabo un gobierno de progreso. No hay más. Vía abierta con el Partido Socialista en el tiempo prioritario, porque corre el tiempo para esa investidura, y también mano abierta y tendida para dialogar y ver puntos de encuentro con el Partido Popular, que sabemos que en cualquier caso va a ser necesario, por activa o por pasiva. Bueno, y hace solamente unos días, en este mismo plató, tras 90 jornadas paradas, tres armadoras del cerco nos contaban su drama personal y se dirigían en estos términos a la consellera Rosa Quintana. No nos sentimos representados ni defendidos por la administración que hay en este momento. Escucharnos han escuchado, pero ahora ya es un problema de actitud, es querer. Bueno, y querer es poder. Nos avala la razón, es decir, es algo democrático lo que estamos pidiendo, no es nada. Y de hecho se ha hecho en otras comunidades, lo cual demuestra que si la administración tiene voluntad, lo puede hacer. Bueno, pues hoy contesta, enseguida saludamos a la consejera Rosa Quintana, que tiene también sobre la mesa el controvertido borrador de la ley de acuicultura, discutido incluso por alcaldes de su propio partido en la comarca de Arousa. El Partido Socialista dará un paso al frente, si así lo tiene a bien el rey, e intentará formar gobierno. Rosa Quintana, muy buena noite. Hola. Bueno, conselleira do Mar, con asuntos muy importantes que tratar esta noite. Una noite que chega después de un día intensísimo como conselleira de un gobierno autonómico, en este caso do galego. ¿Qué impresión tendo, qué está aconteciendo de esa decisión de Pedro Sánchez de dar un paso adiante, de intentar formar gobierno? Bueno, pues a mí me parece que estamos nun momento complexo. A verdade é que eu sempre entendín
que aquel partido que gana as eleccións debe de ser quen goberne, pero, en fin, o que desexamos é que xa este momento de transición se aclare e podamos ter un goberno definitivo en España. Si é Pedro Sánchez presidente do goberno, bueno, que, pues, que presidente cree que pode ser? Bueno, eu o que espero é que faga o millor posible por o Estado español, non? Si é o presidente, eu espero que cumpla todas estas cousas que está a decir hoxe na súa presentación. Bueno, o conflito do cerco. Conselleira, que lle fixo a xente do cerco? Porque hai uns días estaban aquí tres armadoras, despois escoitaremos, veremos tamén un vídeo, bueno, nun barco do cerco, no primeiro día que conseguiron sair ao mar despois dese parón de 90 días. Que sensación ten vostede como responsable da Consellería do Mar, sector fundamental neste país, as cousas que di a xente do cerco da Administración galega? Bueno, pois a verdade non acabo de entender as cousas que se din. Usted me dice que fixen eu co cerco e eu que lle dixen, o que lle podo decir é que estuven a traballar por o cerco como por os outros artes de pesca dende o minuto un que cheguei ao goberno alá por o 20 de abril do ano 2009. E a miña trayectoria está aí, os números están aí e, como ben digo sempre, o que é medible non é opinable. E hoxe podo decir que os armadores do cerco teñen un 55% máis de posibilidades de pesca que a que tiñamos no ano 2009. Polo tanto, ese é o traballo que eu teño que facer, ir a Bruselas con argumentos, con razóns, convencendo a xente de como se poden facer as cousas, millorando o estado dos nosos caladoiros e conseguindo ese incremento dun 55%. Eu recordo que no ano 14, tuvemos aquí, sí, tamén unha, sí, entrevista, e en aquel momento había tamén un problema co cerco, e eu recordo que naquela situación se me demandaba maiores posibilidades de pesca de xarda, porque decían que se quedaba, sí, todo no País Vasco. Eu decía que se conseguira o mellor acordo posible. O sector, cando foi a ser negociacións, falaba de conseguir un 25% de posibilidades de pesca de xarda e que eso sería un gran éxito. Eu teño que decir que naquel momento conseguimos o 24,7%, non chegamos ao 25%. Meses despois, xa, con negociacións posteriores, chegamos ao 26%. E eu vos decía naquel momento, estou convencida que con esta negociación a maior parte do sector pesqueiro galego podrá pescar a xarda na nosa comunidade e a actividade económica redundará nos nosos portos. Pois ben, hoxe podo decir que si no ano 13 se venderon en Galicia, 150.000 kilos de xarda, no ano 14 se venderon máis de 2.700.000 kilos de xarda. E os datos están aí. Logo, entón, sei que as posibilidades de pesca aínda non son suficientes, o sei, pero iso ven como consecuencia dos anos de negociación da entrada de España na Unión Europea. O que tamén digo é que hoxe temos máis posibilidades de pesca que as que tiñamos no ano 9. Bueno, vamos ir por partes, efectivamente, sí, sí, porque os datos están aí, pero é certo que o malestar existe, que, sí, sí, os armadores, parte deses armadores, porque é certo que o sector non está unido, que hai unha parte dos armadores que comprenden a política da administración, pero hai outra parte que non. Decíamos, hai uns días, tres armadoras aquí convocadas por Vía V, que xa estiveran precisamente naquel tempo, naquel conflito, que decían isto exactamente en relación con o que está acontecendo. Non nos sentimos representados ni defendidos por la administración que hay en este momento. Esperamos, y de hecho tenemos palabra de otros muchos partidos políticos, que en cuanto venga el cambio, que va a venir próximamente, estoy segura, sí, se ponga sobre la... Sí, estamos seguros. Escucharnos ya nos han escuchado. Sí, escucharnos han escuchado, pero ahora ya es un problema de actitud, es querer. Bueno, y querer es poder. Nos avala la razón, es decir, es algo democrático lo que estamos pidiendo, no es nada, y de hecho se ha hecho en otras comunidades, lo cual demuestra, sí, que si la administración tiene voluntad, se lo puede hacer. Bueno, consellera, fundamentalmente a queixa ven dun reparto desigual das cuotas entre o que a flota. Existe ese reparto desigual? Non existe ese reparto desigual. E eu xa non sei como vou a explicarlo e como vou a decilo. Cando se fai este reparto, se fai por a dependencia hacia unha pesquería que ten unha flota determinada. Está claro que o reparto é desigual a depende como se mire. Si nos miramos as posibilidades de pesca que temos na zona 9, é dicir, na que vai de Fisterra hacia baixo, para o caso do Xurel, temos o 98,7% das posibilidades de pesca. Logo, os vascos, os cántabros, os andaluces e os asturianos dirán que o reparto é desigual, porque Galicia ten prácticamente o 100% das posibilidades de pesca. Eso que quere decir? Que fundamentalmente nesa zona os que pescábamos o xurel éramos os galegos. Nas outras zonas se pescaba fundamentalmente a xarda, porque o ciclo da xarda empeza no País Vasco.
E o que demandamos dende Galicia é, oiga, que non me agoten toda a cuota no País Vasco, que teñamos nos posibilidades de pescala. E por eso conseguimos ese incremento de peixe. Polo tanto, eu creo que non é un reparto desigual, creo que é un reparto xusto e equitativo en función da dependencia que temos de determinadas pesquerías. Que ocurre, ben certo, que hai moitos barcos pequenos do cerco que se dedicaban fundamentalmente á sardiña. Cando a sardiña desaparece das nosas augas ou neste momento se encontra nunha baixada, temos que dedicarnos a outras especies. E para esas especies non tiñamos nos feitas as declaracións suficientes. Entón, eses barcos son os que peor están pasando. E para eso, xa no ano 2014, nos propuxémoslle ao sector que todos os barcos tuveran unha base mínima e nós nos comprometíamos como administración a buscar esa base mínima e que a maiores a partir de aí se lles aplicaran os coeficientes que contemplan tanto os datos históricos como os componentes socioeconómicos. E esa foi a modulación que se fixo. No ano 2014 non se aceptou esa proposta, neste ano se acepta esa proposta, nos traballamos os datos e hoxe podo poñer algúns exemplos. Barcos que tiñan cero posibilidades de pesca de xurel, nestes momentos van a ter 10.000, 15.000 ou 35.000 kilos de xurel. É pouco, sí, pero bueno, é que partíamos de cero. Eu, cando falo de reparto desigual, non falaba tanto das comparacións entre comunidades autónomas, eles refírense dun xeito seguido o País Vasco, como poden funcionar as cousas na Cornisa Cantábrica, sino o reparto desigual dentro da propia flota, por esa diferencia entre históricos e non. Hai xente que está vivindo ben na flota do cerco, xente, mariñeiros galegos, armadores galegos que están vivindo mal como consecuencia da organización do sector? Bueno, eu non sei se están vivindo ben ou mal. Porque poden vivir, porque poden vivir, porque o que din eles é que non poden vivir. Sí, pero o que lle podo decir é que hai barcos de Asociación de Acerga que facturaron no ano 12 entre 60 e 90 mil euros e no ano 15 facturaron do orden de 600 mil euros. Logo, eu supoño que viviron millor no ano 15 que no ano 12, por decir un dato, non? Vivir ben ou vivir mal? Pois mire, vostede... Vivir, imos deixalo en vivir, porque iso que dicen é que non poden vivir. Bueno, pois eu digo que podrán vivir millor con 600.000 euros no ano 15 que o que vivían con 60 ou 90.000 euros no ano 12 ou 13. Digo eu, non sei. Insisto, chamativos os testimonios, imos escoitar algún máis, porque me apetecía entrar no fondo do asunto, porque tampouco acabo de comprender por que unha persoa toma decisión de decir cousas tan chamativas como estas. Imos escoitar alguna máis, algún testimonio máis. Nós somos tres irmáns que tiñamos un barco de madeira, e así falando, facíanseñe o barco pequeno. E así nos empeñáramos, fixáramos un barco de ferro, de poliéster, comprámos o barco. Claro, pasamos do Rosimar, ao novo Rosimar, era un lujo. Estábamos contentos. Vamos mellorando ahora, e pajar. Pero que históricos ten o Rosimar? De cero. E nos comprámos un barco. Sin históricos. Cando nos comprámos non existían históricos. Pois senón non comprábamos ese barco, está claro. Non sentímonos engañados. As 10 familias que temos, non temos dereito a comer. É que triste querer traballar. É só querer traballar. Non queremos subvencións. Non pedimos cartas, pero por favor, suplico que nos deis traballar. A nosa situación é crítica, porque temos un barco que ten 34 anos, e como teño 2 fillos, querían poñerse nun barquiño que non fora tan bello. O banco quere cobrar o crédito que lle pedimos. Que a situación que estamos vivindo, non sei se seremos capaces de pagalo. Co que nos dan de cuota, non podemos sobrevivir. E non temos recursos. Nos vivimos o día, porque traballo non o hai. E o pouco que hai, que temos no cerco, quero non botar abaixo. Yo soy redera, entonces mi marido pesca e yo arreglo las redes. Tenemos 2 niños e, bueno, poco a poco, pues, fuimos ahorrando, juntando un dinerito, porque mi marido quería tener su barco. Y compramos un barco. Y a los 2 años nos viene la noticia de que mi marido tiene 50, para 15 días de trabajo. Nosotros, para comprar el barco, hemos avalado el piso. Entonces, el banco nos va a llevar todo. El barco y el piso. O sea, si no tenemos cuota no podemos salir a trabajar, pero si no tenemos dinero tampoco podemos mantenernos. La situación es desesperante. No sé qué es lo que pretenden, pero desde luego el juego es hundir la flota. Consellera,
Sí, bueno, eu creo que o xogo non é afundir a flota, todo o contrario, e eu os datos me remito, o sea, pode haber situacións como as destas señoras... Hai un problema cos históricos? Porque boa parte do que se denuncia ten que ver con eso. Xente que decide mellorar a flota, mellorar as condicións do barco, sustituir un barco vello por un barco novo, e se atopan con que ese barco novo non ten históricos e teñen un problema. Pero... Hai un problema cos históricos? No, eu creo que non hai un problema cos históricos. Galicia sempre demandou na Unión Europea o recoñecemento dos históricos nosos, porque nos sempre decimos, cando entramos na Unión Europea, se nos aplica o mal chamado principio de estabilidade relativa. E dice, España solamente pode participar con un 7% das posibilidades de pesca que hai. Logo, entón, nos decimos, nos históricamente fomos a flota maior, a que máis pescábamos, e reclamamos sempre os criterios históricos. E no regulamento comunitario se establecen como criterios de reparto, primeiro, os históricos. Na Lei de Pesca do Estado do ano 2001, tamén se reconoce como primeiro criterio de reparto os históricos. Logo, entón, os históricos non están mal. Como digo e repito, hai a dependencia por as especies. Os regulamentos en Bruselas van cambiando, as normas van cambiando e as medidas de control tamén van cambiando. Está claro que nestes momentos temos unha situación complicada porque nos anos 90 houve un descontrol e estamos pagando 105.000 toneladas de sanción por sobrepesca. Quero recordar que o máximo de pesca que se nos dá para a xarda para toda España son 33.000 por ano. O sea, que imaginadevos o que nos sobrepasamos. Ah, pois eso agora está facendo que teñamos unha serie de dificultades tamén. Pero bueno, eu quero decir, o meu compromiso, o meu traballo foi defender sempre o sector, defender os datos que temos no sector e conseguir en estes últimos anos un incremento de máis dun 55% para as posibilidades de pesca. Darlle a todos os que tiñan cero un suelo base, é dicir, en función dos terrevés do barco, van a ter un mínimo entre 10.000 kilos, 15.000, 20.000 ou 35.000. Porque a posibilidad de repartir a cuota entre todos, que é unha das propostas que eles poñen arriba da mesa tamén, que ese reparto se xa máis equitativo. Eles incluso aseguran que é unha proposta que outras comunidades autónomas aceptaron e que partiu de aquí, de Galicia. Eso é un acordo do sector. Imos ver. Quen vai a negociar, eu creo que iso teño explicado, foi o sector... O que foi a Madrid, negociaron os principios de acordo e demais. A postura da Administración Autonómica, a postura da Administración Central era mellor a xestión conxunta de toda a cuota que lle toca a comunidade autónoma. Pero houve quen non quixo ese reparto. E houve quen exixiu, e hai documentos escritos, que o reparto fora a nivel individual. E houve quen me demandou, porque eu non quería dar os datos de individual dicindo que mellor facíamos unha xestión conxunta, dicindo que eu estaba manipulando a información. Non me quedou máis remedio que dar os datos individuales. Unha vez que a ti che reconocen un dereito, é teu dereito, eu xa non che podo sacar ese dereito. Terás que negociar ti cos outros. E iso foi o que pasou nas outras comunidades autónomas. Foi unha voz única a Madrid, negociou e agora se poñen de acordo entre eles. Aquí en Galicia... Por desgracia, non tivemos esa posibilidade, porque hai un certo enfrentamento. Que eu é o que estou intentando que desaparezca ese enfrentamento. Todos somos armadores, todos somos mariñeiros, todos vivimos do mar. Foi sempre un sector moi solidario e o que eu demando é que non se insulten uns aos outros que entre todos intentemos construir. Esa é a única vía que temos de camiñar hacia adiante. E eu digo, os datos están aí, as cifras están aí, recoñezco as dificultades que pode ter algún tipo de armador, porque o millor comprou un barco e non sabía exactamente o que estaba a comprar, eso nos pode pasar a cualquera cando vamos a comprar un piso ou un coche se non miramos ben a documentación. Un problema de falta de información da persoa que compra ese barco, que merca ese barco. A ver, cando vas a comprar un piso, pois o primeiro que se te ocurre é mirar se o piso está libre de cargas. Pois cando vas a comprar un barco, supoño que o primeiro que terás que mirar é que licencias ten. Se ese barco pode pescar o que ti queres pescar. Claro, porque... Bueno, non escollemos a xente, de verdade. Hai uns días cando, bueno, pois este grupo de armadores que levaban concentrándose en Compostela nas últimas semanas decidiron volver ao mar, dous compañeros nosos, Mejuto e Iespa Buín, fotógrafo e redactora, subiron a un barco do cerco para acompañalos nunha xornada de pesca. E este é un resume en un minuto e medio do que ali aconteceu.
que se lleven las caras los chavales. Sí. Las cobramos todas las semanas. Porque a mí parece que me quedan 3 cartas a la semana que se vivir un poco mejor. Ya que los cartas son deles. No, no estamos acostumbrados a estar tanto tiempo parados. Somos los mismos. Estamos 4 meses y pico sin ir a mar, y ahora levamos 3 en una semana. Y bueno, nos no estamos tampoco afeitos a estar tanto tiempo en terra. Pero como tenemos una consellería que se está viendo primero, que ya molestaba y que ya molesta el sector, por otros intereses privaditos que tienen ahí, pues ahí es donde nos tenemos. Nos pedimos gobernarse, aquí no nos autonomía, juntar todo y repartir, ¿ven? Los grupos diarios, pero más importante o más es que el gobierno de Madrid que tuviera como todo toda la vida. A nuestra consellera, que debe de ser la consellera de toda la historia, la nuestra autonomía, que más daño y fijo. Decía una jornada de pesca resumida en poco más de minuto y medio, un trabajo firmado por Víctor Mejuto y por Espe Abuín. Escoitábamos también declaraciones duras de ese patrón, hablando directamente de vostede. Bueno, está dando los argumentos que está dando, pero insisto, ¿cómo le gustaría que fuera comunicación con parte del sector, por lo menos que está diciendo estas cosas? ¿No? Bueno, pues mire, con José estuve en reunida varias veces en no meu despacho, estuvimos reunidos en no despacho do presidente, eu teño una carta de José agradecéndonos o traballo que o presidente máis eu fixemos no mes de julio cando nos pediu máis posibilidades de pesca se lle conseguiron exactamente as que pediu. Él se comprometeu a que con esas toneladas que se lle conseguían naquel momento lles abondaba para chegar e salvar o ano hasta o mes de decembro. No mes de setembro volveu a decir que xa agotaran esas posibilidades de pesca que quería máis. Conseguimos máis toneladas de pesca, exactamente o doble do que conseguíramos no mes de julio, pero en octubre a rechazou. Entón, bueno, pues, en fin, eu digo, o meu traballo está demostrado en que o que temos conseguido é máis posibilidades de pesca. De feito, este ano quedaron 500 toneladas de xarda sin poder pescar, non as puderon pescar. Selles conseguiron 500 toneladas máis de xurelo para que agotaran o tempo de traballo desde octubre hasta diciembre, non as quixeron pescar. Para o ano que ven, temos conseguido un incremento do 27% do xurelo para a zona 8B, a zona da Mariña, un incremento do 15% para a zona de Fisterra hacia baixo. Conseguimos unha flexibilización para o traslado de zonas do xurelo que hai na zona 8B no Golfo de Vizcaya, donde a maioría da nosa flota pequena non podía acceder a pescalo para traelo para o caladeiro cantábrico noroeste ás augas da Mariña. Estamos facendo todo o posible, é dicir, eu solamente algún comentario que oín das armadoras anteriores cando falaban e decían estamos convencidas co cambio político que ven e que vai a facer moitas cousas pola pesca, eu solamente digo, do ano 5 ao ano 12 perdemos o 44% de posibilidades de pesca. Pero entón, cree que hai algo... Do ano 12 ao ano 15 se incrementaron un 18% as posibilidades de pesca. Pero entón, cree que hai algo de estrategia política de fondo todo isto? Non son eu a que o digo. Eu simplemente recollo as palabras que decían as armadoras. Estamos convencidas que con o cambio político eu estou poñendo en riba da mesa o traballo que nos levamos feito. E onde están os armadores que están contentos, conselleira? Non sei onde están. Eu non me dedico nada máis que a traballar para conseguir cousas boas para o sector. Outros se dedican a outras cousas. Recomendaría a unha persoa, bueno, no entorno adecuado, que se dedicara ao cerco en Galicia? Por suposto. É unha actividade que permite vivir? Claro que sí, pero vamos a ver. Non hai máis que ver as cifras do que levamos incrementado as descargas nos nosos portos. Eu creo que non me invento os datos os poñen os propios responsables das lonxas nunha plataforma que está a disposición de todos os cidadáns e todos podemos ver o que hai. Hai incremento ano tras ano, tanto nas descargas como no valor. É certo, e iso o veño dicindo dende o ano 2009, que nos queda moito por mellorar na comercialización. A mí me resulta chocante
ver que dende o ano 13 ao ano 15 se incrementan as descargas case un 48% e, sin embargo, o valor en facturación só se incrementa un 30%. Algo non estamos facendo ben. Temos que intentar sacarlle maior valor ao noso produto. Ahora, que é unha actividade a que se pode dedicar a xente e que se pode vivir dela? Por suposto que sí. Que lle din os seus colegas do resto das comunidades autónomas nas que tamén se pesca o cerco, por exemplo, dende o País Vasco, entenden o que está acontecendo en Galicia? Pois a verdade é que non. Me dicen que lles dou pena. Que a verdade, non sei se é un sentimento que está ben inspirar. Que é un tema complicado, porque que non entenden a reacción do sector. Xa entendi. Non é que lles dé pena, xa entendi. Sí. No, pero me gusta clarificalo. Sí. Dicen que non entenden a reacción do sector, non? Uh-huh. Unha parte do sector, pois, eu entendo que ás veces é complicado entender as normas e as reglas de xogo que establece a Unión Europea. Pero sei que estamos nun club donde voluntariamente quixemos estar. Creo que estar na Unión Europea trouxo moitas cousas boas para o sector, pero tamén trae unhas certas restriccións. E é ben certo que cada ano os controles son maiores, as normas de xestión son máis complicadas, porque tamén é certo esa tendencia que hai a controlar mellor como temos os caladoiros. E iso nos obliga a facer unha xestión máis responsable. E eu a satisfacción que teño é: se teñen incrementado as posibilidades de pesca? Sí. Hai algunha especie que estemos explotando os galegos, os españoles, e que este en problema de colapso? Non. Eso que quere decir? Que estamos facendo as cousas meridianamente ben. Bueno, pois esa é a línea de traballo na que temos que seguir. E cala da acuicultura, tamén o están facendo ben, conselleira? Bueno, mire, eu creo que fixemos todo o que dixemos que íbamos a facer cando chegamos ao goberno alá por o 20 de abril do 2009. As hemerotecas están aí, dixen que non me importaban as presas e os tempos, que creía que o que tiñamos que facer é darlle seguridade xurídica ao sector, sí, reducir os trámites administrativos, reducir eses tempos para que se pudera desenvolver unha actividade que creo que social e economicamente é moi importante para Galicia. Estamos agotando esta legislatura, non sabemos cando van a ser as eleccións galegas, pero van ser este ano. Sí, sí. Vai quedar aprobada a Lei de Acuicultura ou ese parón anunciado polo presidente da Xunta vai se consolidar e non se vai finalmente consumar a tramitación parlamentaria? Imos ver, se o propio presidente da Xunta dixo que se paralizaban os trámites administrativos hasta que o sector non entendera que esta lei era beneficiosa para él, é imposible decir que vamos a conseguir aprobar esta lei hasta que remate a legislatura. O sea, non vai haber lei de acuicultura este ano? Home, eu entendo que non, porque estamos, xa digo, en período de consultas co sector. Falaron co sector previamente, redactaron a lei falando con eles? A ver, fai 2 anos e medio houve un encontro de mariscadoras donde se lles plantexou que íbamos a redactar esta lei e abrir a posibilidade de transformar o marisqueo nunha actividade de acuicultura. As mariscadoras naquel momento, como sempre, cualquier cambio no sector as asusta e nos demandaron que leváramos un texto escrito. Ese texto escrito está hoxe. Bueno, pero unha cosa é facer un texto, o sea, levar un borrador, outra cosa é esta é a lei. Non, isto é un borrador, bueno, é un borrador, anteproxecto. Xa, sí, claro, bueno, pero bastante detallado xa, non? Home, a mí me gusta facer as cousas ben. Nos intentamos manifestar primeiro que pretendíamos facer da acuicultura na Estrategia Galega da Acuicultura, sí, que estuvo a exposición pública 8 meses. Logo presentamos o Plan Director da Acuicultura, que tuvo 31 alegacións. Esas alegacións se recolleron tamén neste texto. E o único que fai este texto é dicirlle ao sector: aí o tendes. Ahora, vámonos a sentar a falar, cuáles son as dúdas que vos suscita, que é o que creedes que temos que modificar, e eso estamos dispostos a facer. Imos dar un detalle, porque, hai moita xente que pode non saber de que estamos a falar, ou mellor si viron os titulares desta nova lei, desa paralización, pero mellor non saben a profundidade deste texto que tanta controversia ten creado, mesmo, como decíamos antes, entre alcaldes do Partido Popular, das zonas nas que esa actividade ten máis importancia económica. Imos velo. No hay en Europa una región en la que la pesca artesanal sea tan importante. Galicia representa el 57,8% de toda la de España. Es un 2,8% del PIB de nuestra comunidad. ¿Quién explota este mar? Las bateas son de titularidad privada, pequeños propietarios, mientras que los bancos marisqueros y la gestión del litoral de Bajura depende básicamente de las cofradías. Es público, un terreno muy codiciado para grandes empresas. El borrador de la Ley de Acuicultura ha puesto en pie de guerra al sector, especialmente en zonas donde es decisivo
como Arousa. Incluso los han apoyado los gobiernos locales, muchos del PP. ¿Por qué su rechazo? Estas son sus críticas al borrador. No entienden el interés en desarrollar una ley específica para la acuicultura cuando se podría ampliar la ley de pesca actual. Dicen que la ley privatizará las rías. Las cofradías pueden perder el control sobre los espacios que Costas pueda considerar idóneos para desarrollar la acuicultura. Las concesiones las otorgará la Xunta. Podrán entrar aquí, por ejemplo, multinacionales, rompiendo el tejido productivo tradicional y artesanal. Las concesiones serán por 50 años y renovables. Podrán entrar especies foráneas invasoras y denuncian que también podrán hacerlo semillas transgénicas si se alcanza el tratado con Estados Unidos y Europa, el TTIP. De mariscadores que escarban en la arena, serán acuicultores industriales. También denuncian los daños al paisaje que se pueden producir con la llegada de estas plantas. Y también pueden cambiar las reglas del juego para los bateeiros y para barcos de bajura, con los consecuentes problemas de permisos, incremento de impuestos, sanciones. Por su parte, la Consellería de Rosa Quintana defiende que es la mejor ley para recuperar zonas que se han degradado y son improductivas. Actualmente las cofradías seleccionan puntos de resiembras. El texto propone que voluntariamente y de forma reversible puedan renunciar a espacios que pasen a ser terrenos acuícolas. Lo mismo le sucederá a los trabajadores que tienen un permex de marisqueo. El cambio será voluntario. Según la Xunta, se ganará en seguridad jurídica e igualdad y Galicia se modernizará con una ley pionera en Europa que tiene como modelos acuícolas a seguir los casos de Noruega, Escocia o Alaska. Las protestas y las críticas... Ningún caso falan de ocupación do medio, de cómo se van a otorgar esas concesións. Una ley para desmantelar os nosos sectores productivos primarios... ...han obligado a un alto en el camino. Familias do mar, a maioría, votan ao Partido Popular. Non as vamos a defraudar. Vamos a facer un alto no camiño na tramitación da lei. E vamos a abrir mesas de diálogo. Non vamos a aprobar esa lei sin ter o respaldo do sector. Quieren ganar tiempo para dar a conocer los 15 títulos de un borrador muy técnico. Bueno, imos entrar enseguida en el fondo de ese borrador, pero consellera, veíamos al presidente de la Xunta, presidente del Partido Popular, bueno, comunicando, digamos, a Cámara Legislativa que se paralizaba a tramitación de ese borrador, entre otras cosas porque a xente do mar vota mayoritariamente o Partido Popular e non ían defraudar a esta xente. Parece un argumento que teña que por enriba da mesa o presidente da Xunta. A ver, eu creo que o presidente da Xunta o que quixo decir é que a xente do Partido Popular conocemos perfectamente a xente do mar e que nunca vamos a facer nada que lle perxudique a xente do mar. Hai moitos votantes dos sectores primarios que votan ao Partido Popular, como hai moitos votantes das cidades que tamén votan ao Partido Popular, porque aquí en Galicia aínda somos o partido máis votado, non? Pero eu creo que se entendeu así e así é. Nunca fixemos no Partido Popular algunha lei, algo que perxudicara ao sector. Nin o pesqueiro, nin o marisqueiro, nin a acuicultura. E eu, bueno, claro, despois de todo isto... Voluntariamente, que... claro, xa supoño que ningún gobernante fai algo que perxudica o sector voluntariamente. No, nunca se nos ocurriu a nós sacar unha norma que estuvera contestada mayoritariamente por o sector. Por que cree que se produciu este rexeitamento tan unánime, digamos, nas zonas máis afectadas? Eu, a verdade, todo o que acabo de oír, aí, pois eu creo que deberíamos debatir hasta punto por punto. Bueno, pero son os argumentos que se están utilizando. Imos, si que, os gordos titulares, pero de filosofía, primeiro, por que esta contestación? Faltou con boa comunicación, falaba desa tramitación, pero algo fallou. Sí, a ver, eu xa teño pedido perdón por a falta, o millor, de comunicación, por a falta de reacción, e teño explicado o motivo. É dicir, a lei se presenta no Consello de Xunta en octubre para explicar aos meus compañeros de goberno a partir de hoxe vou a expoñer ao público este anteproxecto de lei. Se colga na páxina web e non é certo que tardamos 2 ou 3 días en enviarlle ao sector porque se quixo facer por correo certificado para que lle chegara a máis de 300 persoas ás que se lle remitiu o borrador de anteproxecto. É certo que nese tempo, por o que me comentaron algúns representantes do sector, alguén se encargou de descargala da páxina web e facerlle chegar ao sector xa meténdolle o medo no corpo. Isto digo entrecomillado, non? Porque é o que me trasladan a min. Entón,
todas estas cousas de vou a privatizar as playas, voulle vender as playas aos chinos, quero... Non sei quantos sí. máis disparates bueno, por aí. Son os argumentos. Unha cousa sí. que me chamou a atención a min, sí. personalmente, sí, que sí, sí. Estou aquí como observadora e como xornalista que procura facer por o mellor posible o seu traballo. Falan de converter o marisqueo en acuicultura. Uh-huh. Hai como unha especie de rexeitamento casi filosófico a unha actividade que o marisqueo, a unhas persoas que son as mariscadoras, que forman un pouco parte do que este país, non? Eu non sei se ese plantexamento se recoñece neste momento que foi erróneo. Unha cousa é o marisqueo e o que transmite mesmo a palabra e outra cousa é a acuicultura, non? Vostede acaba de decir unha cousa que é sorprendente. O que transmite a palabra acuicultura. Que pasa na sociedade galega? Queremos apostar por a acuicultura ou estamos convencidos de que a acuicultura... Son cousas diferentes, pero o marisqueo non está mal, non? Sí, sí, sí. O marisqueo está perfecto. Claro. E é diferente pero... a acuicultura. Sí, sí. Pero eu lle vou a decir unha cousa. O marisqueo de hoxendía non é o mismo que o marisqueo do ano 91. É decir, naquel momento no ano 91, as mariscadoras xuntas no IGAFA se decidiu sí. que iban a dar un paso e se iban a profesionalizar. E transformaron esa actividade. E transformaron unha actividade que era simplemente ir á playa a recoller o que o mar nos dá a facer acuicultura. Claro, pero non sei que é mellor incluir na lei a singularidade dun territorio que fai unha actividade dende tempos inmemoriais que se chama marisqueo mesmo, pôr en valor esa palabra, aínda que despois definamos en que consiste mariscar nestes tempos. Vale, pero se o que se trata é de decir quero seguir chamándome mariscadora porque a palabra acuicultura me dá medo, no, eu podo entender... Porque pode ter matices diferentes, non? Eu podo entender e podemos millorar a redacción dese artículo 54 da lei, sin ningún problema. Ahora, o que tamén digo é que daquel paso que se deu no ano 93, se escribiu un libro, e o libro se chama E colleron ese tren. E as propias mariscadoras, autoras e partícipes dese libro, unha vez entrevistadas por a autora do libro, o que dicen é deixamos de ser mariscadoras e hoxe facemos acuicultura. Por qué? Porque fan todos os traballos da acuicultura, pero non teñen ese recoñecemento á hora de contemplarse dentro dos fondos europeos da pesca. E por eso non simplemente demos ese paso. Ahora ben, que se queira decir que a acuicultura é un mal malísimo, non. Porque o que se fai nas hatcheries, o que se fai nas nurseries, é acuicultura e é producir semilla de ameixa que logo as propias mariscadoras utilizan para recuperar as súas zonas improductivas. Os bateeiros, un dos que están máis en contra desta lei, ou polo menos unha parte deles. Sí. Hai un recoñecemento expreso, digamos, da importancia que as bateas de mesilóns fundamentalmente teñen para a pesca galega dentro desta actividade da pesca artesanal, porque o mellor o que se buscaba era que, bueno, pois Galiza é un país no que a actividade bateeira ten esta importancia. Apenas se menciona como singularidade, digamos. Como singularidade, ¿no? Pois ben, eso xa se tuvo reunións co sector bateeiro, se dice que se incluye o recoñecemento explícito do sector bateeiro. Claro, pero non indica que non se dera conta a Consellería desto, non indica, sí. o sea, non pode sí explicar por que o sector sí que está nos demos, como está. Sí que nos demos conta, pero fíxese vostede que esta lei o que recolle son os diferentes pasos a dar para desenvolver unha actividade de acuicultura. Non se fala en ningún caso nin de mexillón, nin de ostra, nin de ameixa, nin de berberecho, nin de peixe, bueno, nin de nada. É un feito diferencial as bateas galegas, quero dicir, que sí, nunha lei de acuicultura bueno, pareza recollido como algo singular. Pero un feito diferencial eu creo que está establecido xa na lei de pesca que nos modificamos cando chegamos ao goberno no ano 2009. Porque naquel momento, se eu quixera privatizar o mar, como se me ten acusado, ou se eu quixera dar a unha multinacional, en lugar de modificar a lei de pesca que deixara feita o bipartito e en tan solo seis meses correr para que pudéramos chegar a tempo, se puxeron os contadores das bateas a cero. Sí, e a partir sí, sí, dese momento, os bateeiros tuveron 20 anos máis, que con esta lei pasan a 50, que non se poden seguir prorrogando, porque a lei establece o límite que dá a lei de costas. Entón, hombre, que se me acuse a min de determinadas cousas, pois é un pouco doloroso, cando menos, porque tuve en ocasión de facelo se o quixera facer. Modifiquei a lei de pesca en solo seis meses, e por que o fixen? Para darlle o recoñecemento de figura legal que teñen as organizacións de toda a vida do sector, as cofradías, que desaparecían na antigua lei de pesca. Para poñer os contadores a cero, que era un compromiso que había, para que os bateeiros puderan ter tranquilidade e siguieran desenvolvendo o seu traballo. E para recuperar a figura do Intedmar, que é ese centro que somos envidiados por todo o mundo e nos visita todo o mundo, que garantiza o control da calidade dos nosos produtos. Con todo isto que me está dicindo, consellera, faltou sensibilidade á hora de redactar a lei?
Pois mire, eu creo que sensibilidade a puxemos toda, porque nós, todos os que estamos na Consellería, no meu equipo, se estamos aí é porque o que máis lle queremos é ao noso sector. E, polo tanto, o que puxemos foi sensibilidade e ganas de organizar as cousas. Darlle, non sei, que se pode decir de privatizar unha playa cando hai cantidade de cofradías, que aquí o poden decir, donde se caducaron parques de cultivo a persoas sí. físicas e as cofradías que estaban preto deses parques de cultivo solicitaron a incorporación deses parques de cultivo nas súas autorizacións e se lles trasladou automáticamente. Quén me pode acusar a min de privatizar as playas cando os parques de cultivo de Carril estaban sin título administrativo? As familias que estaban explotando eses parques non tiñan ningún título que os avaliara como titulares desa explotación. Pois eu, en lugar de caducarlle toda esa sí. zona e poderla sacar a concurso claro. público, que é o que reconocen as figuras cas que se xestiona o dominio público, pois non, sí. todo o contrario, busquei a fórmula administrativa legal para que esas 600 familias puideran claro. seguir desenvolvendo a súa actividade. O que asusta o sector é o que entón, pode, as portas que pode abrir esta lei. Entón, por poñer casos concretos, a famosa acuicultura multitrófica, sí. Que é unha das que, bueno, a xente está asustada. Con a posibilidade de que, conselleira, para que a xente saiba de que falamos, que é a acuicultura multitrófica? Pois mira, a acuicultura multitrófica é que nunha batea se poida cultivar ao mesmo tempo mexillón e algas, mexillón e ostra, mexillón e berberecho, mexillón e ameixa, mexillón e camarón, almeja e camarón... Varias especies. Varias especies. O que hai no mar, o que hai no mar. E eu non acabo de entender de verdade, é que aquí moita xente se vai a ter que retratar nun momento determinado. Eu non. Porque eu, o mesmo que che estou dicindo a ti, bueno, a este, perdón, no. eu digo a cualquier mariscador que pasa por a miña porta ou a cualquier armador, non vou con historias distintas dependendo con quen este falando. Hai un determinado grupo político que presenta unha alegación ao Plan Director de Acuicultura Litoral e donde se nos acusa dicindo que o Plan Director de Acuicultura Litoral debe de contemplar a acuicultura multitrófica, porque é o mellor para o ecosistema. E agora, ese mesmo grupo político lle está dicindo ao sector... Bueno, por exemplo, vamos claro. está unha proposta que está presentada, que está presentada e está por escrito. Entón, en calquera caso, falamos de acuicultura multitrófica, tamén me sorprende que un grupo diga que hai que apostar por acuicultura multitrófica pensando nos peixes herbívoros e a mí me gustaría que esa persona me dixera que peixe herbívoro quere que cultivemos nas nosas rías. Si ese peixe herbívoro se refiere ás augas continentais, pois igual é que prefiere que en lugar de cultivar troita, que é o que levamos cultivando toda a vida aquí en Galicia, pasemos a cultivar tilapia, perca ou panga, porque son as especies herbívoras. Entón, non confundamos a xente. Os peixes carnívoros non son ogros que nos veñen a comer. Pirañas. Son peixes normales que se encontran no medio marino e que hai unha forma de facelo. Entón, Falan, é certo que vin o borrador, non hai ninguna prohibición expresa a ninguna especie. No. Aparecen especies exóticas, poden aparecer, que non se cultivan neste ecosistema, algunhas especies que hai xente que considera peligrosas, por exemplo, os famosos transgénicos, aquí, ainda que aquí, como con todos sabemos que hai teorías ao respecto, a posibilidade de que haxe un accidente, que se abra unha das instalacións e que esas especies acaben no medio mariño. Por que non se pon prohibición expresa a algunha especie? Ou hai controles posteriores, digamos? Hai controles posteriores, pero claro, cando un fala de especies exóticas, ten que saber moi ben do que fala. Mire, a ameixa xapónica é unha especie exótica. Sí, bueno, pero... É unha especie claro. exótica. A orella de mar que se está cultivando na planta de muros en tal, son especies exóticas. Entón, se pode facer esa acuicultura? Sí, pero con cuidado. E esta lei o que busque precisamente regular todas esas actividades. É a lei máis respetuosa co medio ambiente que se pode atopar. Entón, medos, eu os entendo, como non os vou entender? Pero por eso me estou ofrecendo a facer grupos de traballo, a informar a xente, a informar, non a desinformar. A mí o que me está doendo é que haya determinadas personas que solamente queren que o seu sector teña información dun grupo determinado. Pero unha cuestión, xa casi para rematar, porque temos un día intenso. Complicado, sí. Eu non sei como pretendían, a través desta lei, protexer
actividade artesanal, digamos, o marisqueo, etcétera, etcétera, da chegada de empresas foráneas, de multinacionais, que é unha das cousas que tamén se está comentando absolutamente. A posibilidade de que chegue unha gran empresa, que teña un proxecto de inversión X, con moitos cartos, e que finalmente acabe impoñéndose, porque estemos nunha nova crise económica, as pretensións desas multinacionais por encima dos intereses dun sector que ten a relación que ten co medio mariño. Como se protexe a xente desas actividades casi especulativas en algún momento? Eso é outra falacia. Mire, llevo a decir, nesta lei, precisamente, o que se pon son límites ás arbitrariedades da administración. Co paquete normativo que temos hoxe, tal e como está a xestión do dominio público, a min nadie me impide que lle dé ou autorización a unha multinacional para poñer unhas xaulas de cultivo. De feito, no ano 2008 se fixo. Se fixo de maneira ilegal? No. Tiña competencias suficientes a conselleira anterior a min para poder dar esa autorización a unha multinacional, a unha empresa de fora, para colocar unhas xaulas? Sí. Nesta lei que poño límites, digo, donde, como e como se pode hacer. Con respecto ás multinacionales que se poidan querer aproveitar das playas, está claro que non. Por qué? Porque se dice que a transformación de esa zona para acuicultura ten que ser pedida voluntariamente por a cofradía, a agrupación ou a asociación que nestos momentos é xa titular do Banco Marisqueiro, este xestionando a través dun plan de explotación e queira voluntariamente pasar a un parque de cultivo colectivo. E aí é onde ponemos outro límite máis, parque de cultivo colectivo, que será desempeñado tamén por a colectividade, non por un particular, porque para iso xa están os parques particulares. Mire, dendo ano 2012 ao ano 2015, máis de 500 bateas cambiaron de titularidade aquí en Galicia. As levou algunha multinacional? No. Se intercambiaron esas bateas entre diferentes personas galegas que viven aquí? Sí. ¿Cuál é o límite que poño eu nesta lei ou que propoño poñer nesta lei? Oiga, se usted cambia a titularidade, non especule con ela. E como mínimo, unha vez que usted lle transmito ese título habilitante, mantén en explotación 10 anos para evitar precisamente a especulación que hoxe en día se pode dar, porque non hai límites a iso. O sea, que esta lei... Finalmente, como decíamos, a lei vai quedar no caixón por esta legislatura, por razóns electorais? Non, por suposto que non. É dicir, que a mí non se me escapa que non hai ningún límite para o traballo diario que eu teño que facer, e así o veño acreditando dende o ano 2009. Fixemos todo o que dixemos que íbamos a facer, non engañamos a ninguén. Chegamos e dixemos, faremos a Estrategia Galega de Acuicultura como unha norma máis de ordenación do noso territorio. Por que é importantísimo ordenar o noso territorio? E para iso tivemos que esperar que estuvera aprobado o Plan de Ordenación do Litoral para encaixar esta lei. Fixemos a Estrategia Galega de Acuicultura, fixemos o Plan Director de Acuicultura, facemos este proxecto de lei e todo iso é evidente que leva tempo. É unha lei complexa, é unha lei moi técnica. Por que? Porque xestionar o que é de todos é moi complexo. E eu creo que é importantísimo para tranquilidade, por o menos para a miña cabeza, tranquilidade de poder decir estou tratando a todo o mundo por igual, me evito arbitrariedades, ou poder decir a estas personas como me caen ben, lle deixo facer isto, a estas como me caen mal, lle digo que non. Pois, consellera, para rematar, estamos aproximándonos, como decía, ao final da legislatura, pídolle dous cousas moi brevemente. Alguna frustración que este tratando de xestionar nestes últimos meses de xestión e alguna alegría que vai chegar ao final da legislatura dicindo isto é o mellor que fixen ao frente da Consellería de Pesca, que recordemos, durante bastante tempo non foi de pesca nada máis. Bueno, a verdade é que eu intentei chegar a esta situación, unha situación onde vexo que ano tras ano as ventas nas lonxas van millorando, unha situación na que, eu creo que todos os compromisos que tiñamos adquirido de facer legislativamente se están facendo, e se non somos capaces de aprobar esta lei nesta legislatura, eu creo que queda un traballo xa feito, avanzado, é necesario que o sector entenda que hai que constituir eses grupos de traballo, analizala, debatila e tirar para adiante. E eu son das persoas que non me frustro. Para min, cada obstáculo no camiño supón unha barreira que hai que saltar e, cando a salto, quedo convencida de que mañá aparecerá outra. Pois, Rosa Quintana, como sempre, consellera de Pesca, consellera do Mar, un auténtico placer escoitala e atender as súas explicacións. Graciñas, de verdade. Moitísimas gracias. Imos facer unha pausa publicitaria e enseguida voltamos, porque, como saben, hoxe pasaron unhas cuantas cousas.